Meses despois de que o Concello de Noia puxese a disposición os terreos na zona de San Lázaro, a Consellería de Sanidade traballa no prego de condicións para sacar a licitación a redacción do proxecto do futuro centro de saúde da localidade. Se os prazos avanzan segundo o previsto, as obras poderían comezar a principios do ano que ven, polo que o novo servizo podería estar funcionando en 2027. Ao longo deste primeiro trimestre do ano farase a licitación para a redacción dese proxecto constructivo. Supón que con ese proxecto que se elaborará ao longo dos vindeiros meses, unha vez que quede axudicado a empresa de arquitectura que vai a redactar o mesmo, supón que con ese proxecto constructivo, dependendo dos prazos que oferten de presentación, pois se iniciaría a finais deste exercicio 2024 a licitación do que é a obra de construcción do centro de saúde. A previsión que nos transmiten dende a propia Consellería é traballar con un horizonte de tal xeito que ese edificio poida entrar en funcionamento e dar servicio a finais do 2027. A Xunta investirá preto de 9 millóns de euros na construción deste novo centro, que contará cunha superficie de 4.200 metros cadrados, o dobre que o actual ambulatorio. Son unhas infraestructuras que supoñen un investimento moi elevado. A estimación por parte da Consellería en base aos metros cuadrados que está previsto construir nos decía o conselleiro que rondaba os 8.800.000 euros, que logo trátase dun edificio que ten unha superficie útil de máis de 4.200 metros cuadrados construídos, máis de 1.300 na planta baixa, e logo, dependendo de como sea esa organización, se fará unha distribución en alturas e dotado, evidentemente, dos ascensores interiores para acceder ás distintas plantas. E no punto de atención continuada iría o que son as dependencias de emerxencias e punto de atención continuada iría na planta baixa do mesmo. Ademais de Noia, o punto de atención continuada dará servizo aos concellos de Outes, Porto do Son e Lousame, polo que conta cunha capacidade asistencial para máis de 30.000 habitantes. En paralelo ás xestións por parte da Xunta, o Concello segue a traballar para incrementar a dotación de servizos no novo centro de saúde, coa adquisición de máis parcelas para ampliar os espazos de estacionamento.